José López Campos publica na súa páxina web o que el titula unha crónica dunha morte anunciada. Trátase de un ataque furibundo contra o alcalde estradense e tamén contra o BNG. O Concello da Estrada recepciona o paso elevado construído polo Adif na parroquia de Castro. Desde esta mañá, a nova ponte xa se atopa en servicio. A Estrada albergará a partir do 29 de maio unha mostra de artesanía e curiosidades do mundo. Estará dende o 29 de maio e ata o 6 de xuño na Praza da Constitución. Lo que nunca llegaste a tener, no rompas más mi pobre corazón, te estás pegando justo, entiéndelo. Si quiebras poco más mi pobre corazón, me harás mil pedazos, quiérelo. Si en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.